Sí, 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 sí. Hola, hola, hola. Sí, sí. Entra.
Bos días. Hoxe celebramos unha sesión plenaria extraordinaria, claramente motivada pola necesidade de aprobar de xeito definitivo a miña proposta de orzamento de 2016, así como de resolver, en primeiro lugar, as reclamacións e alegacións que se fixeron na mesma. Como saben, a miña proposta de presuposto para o 2016 foi aprobada no pleno de marzo cos votos a favor dos deputados que integramos este Goberno provincial. A continuación, abriuse un prazo legal de presentación de alegacións e reclamacións, que estas foron minuciosamente avaliadas polos máximos representantes administrativos da Deputación, que son a Secretaría Xeral e a Intervención. Cumprindo rigurosamente a lei, presento a este pleno extraordinario os dictámenes das alegacións e reclamacións e a miña proposta de orzamento para a súa aprobación definitiva se procede. E nesto quero apelar á responsabilidade de todos e cada un dos deputados desta corporación para sacar adiante a miña proposta de orzamento para todos os lucenses, para os máis de 350.000 lucenses dos 67 concellos. Un orzamento de 88,3 millóns de euros nos que se caben destacar as políticas de emprego, mellora de infraestructuras e políticas sociais no conxunto da provincia. E antes de comenzar a sesión, quero facer outros dous apuntes. Indicarlles cal vai a ser a orden de intervencións en cumprimento do artículo 114 do Regulamento Orgánico desta Deputación para un ordenado proceder deste pleno. No primeiro punto da orde de intervención será a seguinte: Partido Popular, deputado non adscrito e Goberno Provincial. No segundo punto, deputado non adscrito, Partido Popular e Goberno Provincial. No terceiro punto, Goberno Provincial, deputado non adscrito e Partido Popular. E cuarto punto, Partido Popular, deputado non adscrito e Goberno Provincial. Recordarles tamén que os informes que avalan a miña proposta de orzamento dictaminada na Comisión Informativa do seguinte xeito. Primeiro, na admisión das reclamacións e alegacións do Partido Popular e do deputado non adscrito por falta de legitimidade. Segundo, na admisión do recurso administrativo presentado polo deputado non adscrito por ser contrario á lei. E terceiro, desestimación das reclamacións e alegacións dun veciño de Becerrea. Por último, comunicarlles que os deputados deste Goberno Provincial con dereito ao réximen de asistencia ao Pleno decidiron renunciar á mesma. Así que, seguidamente, vamos a comenzar o Pleno. O primeiro punto do orden do día, señor secretario. Sí. Primeiro punto, reclamacións presentadas ao orzamento da Deputación Provincial e a aprobación definitiva do mesmo se procede. 1A, reclamación presentada por doña Elena Candia, vocero do Grupo do Partido Popular. 1B, reclamacións presentadas por don Manuel Martínez Núñez, deputado non adscrito. 1C, reclamacións presentadas por don Manuel Bermúdez Díaz, veciño do municipio de Becerrea. E 1D, alegación presentada por doña Elena Candia López. Pasaremos seguidamente a votar a inadmisión ou admisión das alegacións presentadas polo Partido Popular. Votos a favor da inadmisión. Non hai debate? Sí, hai debate se quere. Pero se non se admiten, se quere debate non teño problema ningún. Primeiro votamos a admisión ou a inadmisión. Sí. Votos a favor da admisión, preguntou. Da inadmisión, do dictamen. Votos a favor do dictamen. Votos a favor da inadmisión. Votos en contra. Abstencións. Quedan admitidas as emendas, as reclamacións do Partido Popular. A primeira emenda do Partido Popular é a que se refire a que todas as modificacións de crédito sean aprobadas polo Pleno. Se hai debate, ten o turno o Partido Popular. Ben, bo día a todos. A argumentación que vou empregar para a defensa das reclamacións que presenta o grupo que represento é común a todas elas. Chegamos ao mes de maio para a aprobación definitiva dunhos orzamentos necesarios, pero que se someten a pleno con moitísimo retraso. Ninguén se nos escapa que a fórmula empregada polo presidente desta institución para a aprobación inicial puido ser empregada en setembro ou en outubro, non? Toda vez que fuxeu dos acordos e do consenso con todas as forzas políticas.
Non ten outra pretensión este grupo que establecer mecanismos de control para que ese orzamento que hoxe se somete a votación, ca incorporación destas reclamacións, poidan ter o destino e o fin que o documento recolle. Hai multitude de exemplos en donde distintos líderes políticos buscan un presunto consenso, en donde presentan a medios de comunicación unha planificación de actividades, pero despois, cando vemos a execución do propio orzamento, aquelas promesas e aqueles anuncios quedan en papel mollado. Creo que é suficientemente gráfico un exemplo que ademais se deu aquí nesta corporación. Estou a falar dunha inversión nun concello desta provincia, concretamente no concello de Portomarín, orzamentado e incluso conveniado co propio concello. Esta corporación ou este goberno, formado por os mesmos partidos políticos, un bipartito liderado no seu momento por outro presidente, pero co mesma cor política, decidiron traer a unha sesión plenaria, contaban con maioría suficiente para elo, unha modificación de crédito en donde deixaban sen recursos para acometer esa infraestructura deportiva e destinaban ese diñeiro a outro fin. Digo este exemplo porque foi sobradamente coñecido, sobre todo polos veciños de Portomarín, pero tamén polo resto de veciños da provincia, porque, ademais, nunha falta de verdade moi criticada por este grupo, aludían a asumir as competencias do Decreto de Servicios Sociais de 2012 e dicían que ese diñeiro se iba a destinar a sufragar os gastos de financiación en axuda no fogar. Ese tampouco foi o destino. Non se asumiu a competencia que lle indicaba ese decreto e, ao final, nin se fixo pabellón, nin se destinou ao servicio de axuda no fogar básico. É un exemplo, que non é o único, que demostra que os orzamentos só poden ser realidade se os mecanismos que controlen o goberno para que se cumplen sexan efectivos. E así, nesta reclamación é o que pedimos, que sexa o pleno, en donde todos estamos representados, o que autorice esas modificacións de crédito. Non debe interpretarse, ademais, esta reclamación como ningunha actuación encorsetada ao goberno, senón un apoio para que todas as decisións que se adopten, toda vez que estamos ante un goberno en minoría, toda vez que estamos ante un presidente que non é capaz de chegar a consenso, pois se vexe obligado a facelo. O consenso entre todas as forzas políticas, sen dúbida, é a mellor forma de traballar, a forma máis representativa, a forma máis lexítima, especialmente nesta institución que ten as circunstancias que ten. No seu momento, na aprobación inicial, este grupo dixo que iba a facer valer os dereitos que ten como deputados, sen obstaculizar o funcionamento da institución e sin bloquear a institución. Hoxe estamos aquí votando unhas reclamacións. Ademais, hai que decir, e repetireino probablemente porque creo que é moi gráfico, non, a literalidade con que se recolle por parte dos servicios xurídicos desta institución un análise das nosas reclamacións, non presentan ningún incumprimento ou circunstancia que conlevara a informarse de xeito negativo por parte dos servicios xurídicos e de intervención. Estáse a referir ás reclamacións que presentou este grupo asinadas por min mesma. Nese contexto de respecto á legalidade, non o dice a que lles fala, dice os servicios xurídicos desta institución, queremos moi acertado que no documento de orzamento que presentou o presidente se incorporen estes mecanismos de control. Por suposto, anunciamos a nosa votación favorable, primeiro a admisión e, segundo, ao debate sobre o fondo. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Neste país, por sorte, a tramitación dos asuntos na administración local está definida de maneira bastante clara e as dos presupostos moito máis. Por iso sorprende que vostede intentara e intente facer un trágala á corporación provincial, aos distintos grupos da oposición e a este diputado non adscrito con unha maioría que usted non ten e unha situación que buscaron ustedes insistentemente. Eu non lle vou aceptar esas manifestacións ou afirmacións que fan na prensa de boicoteo, de bloqueo,
quen está boicoteando, bloqueando estes presupostos é a súa incompetencia. Un presidente que está en minoría ten que buscar acordos. Comigo xa sei que non queren falar nada, pero podenos alcanzar co Partido Popular. Como sigan nesa línea, obviamente, non van ir a ningún lado. Nosotros queremos presupostos, pero queremos uns presupostos que reflexen a maioría que ten esta Cámara. Si pode ser por unanimidade, mellor. Non podemos aceptar uns presupostos onde ustedes fan e desfán o seu antoxo porque hoxe por hoxe non teñen maioría. Entón, teñen que adaptarse á realidade desta corporación, algo que non dan aceptado. Se usted deixara e respetara a legislación vixente no pleno de marzo, neste momento a Diputación Provincial xa levaría disfrutando dos seus presupostos polo menos 2 meses. Porque se usted, ademais, neste fuxida hacia adiante, houbera aprobado os presupostos no mes de novembro, cando nombramos presidente, pois houbera tido o mesmo recorrido, porque non respetou ningunha legalidade, non respetou a legislación. Eu aquí non vou entrar nos informes de parte, nos informes pagados con cartos públicos, encargados a ZOC, se hai que facelo fareino, pero creo que pouco ou nada dicen eses informes, porque cando mos deu a min, e centrome nas emendas, no pleno de marzo, deu-nos 20 minutos antes do pleno. E, obviamente, eu tiña unha prima en córneas que sí que lía 5 documentos a un tempo. Eu máis dun non dou leído e en 20 minutos menos. Pero analizado posteriormente ese informe, as emendas deste diputado, salvo unha de índole económico, cumplen escrupulosamente cos informes da interventora e do secretario. Punto por punto. E usted, de forma ilegal, de forma irregular, desistiu e decidiu que non se debatiran as emendas, que o parangón vai entrar no Guinness por o primer presidente dunha institución pública que non deixa debatir unhas emendas, porque aos poucos días na Coruña debatíanse e sí que cambiaron o presuposto, con un porcentaxe moito máis alto que o noso. Nos me parece que cambiábamos o 4%. Na Coruña andaba por un 10 ou un 12. O Partido Socialista emendando. En Coruña emenda e aquí non. Pero, bueno, tamén pasa que as alegacións. Algún diputado que está aquí que votou hoxe en contra de que se aprobaran as alegacións, pois non dudou fai 4 días no seu ayuntamiento en presentalas para, según el, mellorar o presuposto, que era o que pretendíamos tamén nosotros. Iso é a coherencia dos integrantes do grupo de goberno. Mire, esa posibilidade existe. Existía das emendas, existe agora. Por eso eu vou apoiar en principio, vamos a votarlas unha por unha, imagino, as emendas do Partido Popular. E, obviamente, vou votar a favor as miñas, cando corresponda, e as do grupo, e as do veciño de Becerrea, que, obviamente, xa as presentou foi porque estaba moi preocupado por algunha das emendas e alegacións que se fai aí. E, pola miña parte, nada máis. Se xurde o debate, pois xa iremos mirando, pero pídolles tamén que se poden presentar alegacións nalgún concello da provincia, as deixen presentar aquí, que non por ustedes, sino porque a responsabilidade e a coherencia do Partido Popular permite que se debatan, porque a coherencia de ustedes está clara. Ao pasar a muralla pódense presentar alegacións, pódense presentar emendas aos presupostos de todos os concellos, pero na Diputación Provincial de Lugo, unha vez máis non. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas os que están presentes neste pleno e tamén os que nos siguen a través dos medios. Moi brevemente, porque hai un dictamen dunha comisión informativa en base a informes técnicos e, evidentemente, aquí o que acaban de plantexar os membros da oposición é que van a apoiar unhas alegacións informadas en contra e, evidentemente, nós non imos dende o Goberno con máxima responsabilidade a votar en contra de informes. En síntese, o que veñen a dicir eses informes é que os deputados integrantes deste pleno carecen da legitimación para presentar reclamacións durante o período de exposición ao público do orzamento. Ademais diso, e falando de coherencia, habería que engadir varias cuestións das que xa son coñecedores tanto a voceira do Partido Popular como o resto de deputados dese grupo, como o deputado non escrito. En anos anteriores sabe que as reclamacións foron inadmitidas por falta de legitimidade, entre outras cuestións, e tamén, nese caso, o deputado
non adscrito, pois votaba nos últimos anos ao aprobarse os orzamentos xerais a favor da inadmisión das reclamacións formuladas polos deputados por entender que carecían de legitimidade para reclamar na fase de exposición ao público, en concreto nos anos 2014 e 2015. Por parte do Goberno, nada máis que dicir neste punto. 3 minutos, voceiro do Partido Popular. Tamén moi brevemente, pero creo que de xeito bastante contundente, porque creo que cando fala o Tribunal Constitucional, pois ningún deputado se debería atrever a cuestionalo, non? Compre ler os fundamentos que emprega a sentencia 173, por exemplo, / 2004, de 18 de outubro, en donde explica claramente a legitimación, donde antes non existía, para interpor reclamacións orzamentos. Pregolle, ademais, que se lea esa sentencia con detenimento. Non é a única, hai unha posterior, a 108/2006, explican que este interés deriva do seu mandato representativo, do mandato representativo que temos como deputados e que está recollido na norma suprema, concretamente no artigo 23. Pero a marxe de que a legitimidade a estas alturas non debería estar cuestionada, insisto, non porque o dice unha deputada do Partido Popular, senón porque o dixo claramente o Tribunal Constitucional en repetidas sentencias, a marxe diso, que con unha sentencia queda moi clarificada ningún tipo de dúbida na legalidade, insisto, do Tribunal Constitucional, está a actitude conciliadora, non? E a actitude de búsqueda de consenso e de non ter medo ao debate, de chegar a acordos que as forzas de esquerdas sempre presumen, non? Probablemente esta institución está vivindo unha situación inédita no Estado democrático español, porque despois de chegar ao Goberno, seguramente que se empregase o mesmo interés e o mesmo empeño en chegar a un acordo para orzamentos que tiveron no seu momento para consensuar unha moción de censura e desaloxarnos do Goberno para restablecer esa normalidade democrática que decía, hoxe, xa estarían executados os orzamentos nun porcentaxe moi importante, non? Pero é evidente que o interés non é o mesmo. Pero eu prégolle ao presidente e aos compañeiros do Goberno que apelen realmente ao consenso, que este grupo non ten maior interés que resolver os problemas da provincia. Este grupo non ten maior interés que intentar representar a todos os concellos desta provincia e que esta institución deixe de ser o hazmerreír a nivel nacional polos enfrentamentos que teñen orixinados, insisto, non nun debate por resolver os problemas da provincia, senón orixinados nun debate interno, político e de ruptura cos seus compañeiros cos que conviviron tantos anos. Dito isto, é importante volver a centrar que o único que pide o Partido Popular nesta reclamación é que as modificacións orzamentarias se consensúen entre as forzas políticas e garantizar deste xeito que aquelas inversións, aqueles compromisos económicos que hai ca provincia e cos concellos non esteñan en risco de ser vaciadas de contido económico, como aquí pasou nesta institución, e puxen un exemplo moi gráfico no que se engañou a esta corporación, aos deputados que non tiñan responsabilidade de goberno, e o que é máis preocupante, os veciños hasta en repetidas ocasións, cando se asinou ese convenio, cando se fixo a modificación de crédito, cando se explicou o origen e o destino dese diñeiro e despois cando realmente se executou que non coincideu con ningunha das explicacións. Hai moitos exemplos de anuncios de titulares, pero de moi pouca vontade de traballar xuntos. E vostede sabe, o presidente, que se quere traballar polo ben da provincia, nosotros vamos a axudar. Se quere empregar a institución para vengarse dun compañeiro, non. Pero se realmente o que quere é que eses orzamentos se executen, a vostede tampouco lle debería causar ningún problema votar a favor de que as modificacións de crédito se aproben no Pleno, que é a única maneira de que quede garantizado que o diñeiro que vai en cada caixón para cada inversión realmente teña ese fin. Acreditada a legitimación polo Tribunal Constitucional e repetindo novamente o que dice o informe do Servicio Xurídico sobre as nosas emendas que non presentan ningún incumprimento ou circunstancia que conlevara a informarse de xeito negativo por parte dos servicios xurídicos e de intervención. Páxina 5, anunciamos, por suposto, o noso apoio á reclamación. 3 minutos, o diputado non escrito.
Eu quería decir que pararan de esconderse detrás dos servicios técnicos, detrás dos servicios xurídicos. Esta é unha decisión política. O que usted tomou aquí no último pleno de presupostos foi unha decisión política. Porque os informes que usted dice non dicen nada disso. Ustedes interpretan, e parece, podemos interpretar e entrar nos informes, pero é que non dicen nada do que dicen ustedes. E usted, que non o dicen, foi claro porque usted xa non deixou debatir as emendas, como intentaba aquí que non se debatiran as alegacións. O sea, actúen con fortaleza política, con valentía, non sean os cobardes políticos. Es que os informes técnicos dicen, es que non sei que dicen. Pues dicen lo que dicen, y los hace quien los hace, y se hacen como se hacen. E despois da legitimación, pois aí xa está, xa lle explicou claramente a portavoz do Partido Popular as sentencias do Tribunal Constitucional, que algúns xa fomos polo tema da legitimación fallanos e ganamos, e se temos que volver, volveremos. Estamos legitimados, por activa e por pasiva, como diputados e como veciños. Porque xa como veciño, imagínese que hasta tuvera razón que como diputados non. Pois como veciño sí, porque lle mandei un volante de empadronamiento. Estou empadronado nesta provincia e como veciño tamén podo reclamar. Pero iso discutiremoslo a continuación. Dito isto, volveme co que non se presentaron emendas, pero que ustedes cantos tacos de emendas queren presentadas por este diputado nesta institución os presupostos dos anos anteriores, cando estaba na oposición. Cantas emendas queren? Porque non as teño todas, pero unhas cuantas teñoas. Como siguen dicindo que non se presentaban emendas aos presupostos nesta institución? Quen lle dixo a ese señor que lle pagaron 2.400 euros que aquí nunca se presentaran emendas? Pero é que se enredan e se embarran ustedes mesmos. Miren, tomen as riendas das cousas, negocien, acorden, deixen cumprir a lei e seguramente en 15 días temos presupostos. Porque eu estou disposto a volver pasado mañá, deixar pasar 48 horas, volver a debatilos, que é o que piden as miñas emendas, non sei o que pasará, e, unha vez aprobados, co debate das emendas, non presentar reclamación ninguna. O sea, usted en 15 días pode ter presupostos aprobados para esta provincia, co acordo de todos ou de casi todos, ou polo menos da maioría, que é o que pide a legislación vixente. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o voceiro do Goberno. Pois, máis brevemente aínda, dicir que decisións políticas tómanse, dende logo, con absoluta responsabilidade por parte deste equipo de goberno, acorde sempre a legislación vixente, como anunciei no primeiro turno, sin votar en contra de informes técnicos. Por certo, os informes técnicos conclúen de forma contundente na inadmisión tanto as reclamacións presentadas pola voceira do Partido Popular como na alegación presentada tamén por ela mesma. E aí habería que facer referencia a ese artículo 170 para reclamacións administrativas e a súa legitimación activa e as causas do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. E digo con total coherencia porque levamos traballando neste orzamento desde o seu nacemento hai xa varios meses sin modificar a nosa postura en aras das inversións para a provincia de Lugo, sin intentar, dende logo, utilizar criterios partidistas ou persoais, algo que parece que outros non están dispostos a facer e, dende logo, sin mudar de opinión con respecto ao que viñamos facendo con anterioridade nesta Cámara. Moitas grazas. Un minuto, voceiro do Goberno. Simplemente facer tamén unha puntualización no que a deputada se refireu como informe contundente de inadmisión. Creo que da lectura do propio informe na páxina 28, nun amplio informe, remata sempre dicindo poden ser inadmitidas. Siguiente reclamación, poden ser desestimadas, poden ser inadmitidas. Si vamos á definición de poder, que debe interpretarse claramente como posibilidade, nin sequera recollen a indicación ou redaccións tan contundentes, como decía vostede, como deben de ser. Os servizos xurídicos, facendo un gran esforzo, un gran traballo, intentan que vostedes, evidentemente, teñan algo que decir, pero como queda por escrito, creo que é moi importante reproducir a súa literalidade,
porque se reproducín hasta 3 veces, hasta o punto de que sexa capaz de que os membros desta Cámara casi o reproduzcan con literalidade, non presentan ningún incumprimento ou circunstancia que conlevara a informarse de xeito negativo por parte dos servicios xurídicos e de intervención, punto 1, e despois de aludir ao artículo 170, sin ter en conta estas sentencias que eu lle dixen, que non o dice ningún partido político, que non o dice ningún deputado, que o dice o Tribunal Constitucional, órgano que interpreta a nosa norma suprema que nos deu esa democracia que tanto presumimos dela cando nos interesa e que tanto atacamos cando non nos interesa, como é o caso do que están facendo vostedes. Pero, aínda así, repito, o informe na páxina 28, con un tímido e coidado poden ser, é todo o que dice negativo das nosas reclamacións. Poder como posibilidade, sin facer ningunha advertencia contundente, como vostede decía, con total respeto ao noso artigo 23, a nosa lei de bases, o 170 e as sentencias do Tribunal Constitucional, este grupo defende este mecanismo de control imprescindible, porque os coñecemos como gobernan e os coñecemos como cumplen os compromisos adquiridos. Por iso, non deben de terlle ningún tipo de medo a que o orzamento recolla mecanismos de control para que vostedes cumplan o que se comprometeron. E non apoialo, como mínimo, fainos desconfiar de que poidan ter intención de non cumplilo, como dice o propio informe. Ante esa circunstancia, se o cumplen, non pasará nada, e se non o cumplen, estaremos aquí para recordarlle que lle están faltando a palabra aos veciños e veciñas da provincia. Ben, debatido a emenda, pasamos a votación. Votos a favor da estimación? Queda admitida a emenda. Pasamos á segunda emenda do Partido Popular, que se refire ás competencias do Pleno para a concesión de subvencións. Non sei se queren debate, si... Moi brevemente, explicamos a modificación desta base de execución 24 no proxecto de orzamentos da Orzamento Xeral da Deputación Provincial de Lugo. E así atribuímos a competencia ao órgano que representa a todas as forzas políticas para otorgar as subvencións nominativas en concurrencia e de concesión directa. Entendemos que o órgano competente para a súa concesión será o Pleno. Entendemos tamén que para a elaboración das bases reguladoras da propia convocatoria pública, como os criterios e baremos para a súa adxudicación, debe de ser o Pleno da institución, e tamén, en caso de que sexa necesario recurrir ao procedimento de concesión directa, que seña tamén este órgano o que tome esa decisión. Novamente, pensando tamén en que o diñeiro público sexa repartido atendendo a criterios de necesidade e garantindo que os acordos adoptados no Pleno, si na súa memoria, e as prioridades que ten a nosa provincia en todas as áreas, pois teñan todas as forzas políticas a capacidade de decidir sobre elas. Sempre, por suposto, mostrando este grupo unha disponibilidade absoluta para que as bases se elaboren ca debida axilidade e tamén ofrecéndose a reunións e mesas de traballo precisas para que funcione con normalidade. Simplemente, con este mecanismo de control, nos garantizamos que todas as forzas políticas poidan ser escoitadas, deban ser escoitadas. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, presidente. Brevemente, porque está todo falado. Como vemos que a música vai en función da responsabilidade e non votar en contra de informes técnicos que, como moi ben apuntou a portavoz do Partido Popular, a función do secretario único que ten é que resolver cuestións administrativas, non vale con informo que pode ser, e tamén podería ser, e unha sentencia de que
O secretario podese basar, obviamente, dentro da súa experiencia, no que considere pertinente, pero ten que resolver as cuestións administrativas e eu creo que aquí non o fai de maneira clara. A interventora non ten esa función, inda que aquí tamén se lle trata de dar esa función de resolver cuestións administrativas. E todo o que informou, o informe, eu creo que se estaba extralimitando nas súas funcións. A interventora, se a eso nos referimos, ten que informar sobre o cumprimento da legalidade no tocante á estabilidade orzamentaria ou calquera outra cousa, que xa o fixemos nosotros no pleno anterior, que afecte a execución do orzamento. Non tiña por que dalo aquí. E ten que dar, obviamente, se eso se dá, resolución a ese problema. Ditos os informes, sean arrimando a asco a nosa sardiña ou arrimando a do grupo de goberno, obviamente, quen é soberano é o pleno, que é algo que levamos dicindo e intentando, reivindicando, desde que usted tomou a presidencia desta institución. Desde ese momento, a legalidade nesta institución, usted está pasando por donde lle parece. E este grupo, xa llo dixo, non o vai a permitir. E se os informes técnicos, como ustedes dicen, son tan contundentes, había que ustedes nos dan os informes, polo menos a min, de ir ao contencioso administrativo, que eu xa dixen que non vou ir ao contencioso administrativo, que vou ir por vía penal, tal como despois discutiremos no recurso, obviamente poden utilizar ustedes. Se aquí a maioría ao final decide aprobar esta emenda que se aprobou, ou outras que se aproben ou non se aproben, esa vía tamén o teñen ustedes e nosotros estamos incumplindo a legalidade. Volvan os informes por pasiva e utilícenos. E pola miña parte, nada máis. 6 minutos o vocero do Goberno. Reproducir a intervención feita no punto anterior, no sentido de que este Goberno en todo momento vai a dar cumprimento á lei e non vai a votar en contra de informes. 3 minutos. Para que conste tamén na futura acta da sesión plenaria, compre recordar novamente que estamos a votar a reclamación número 2. A reclamación número 2 tamén está amparada no argumento dos servizos xurídicos na páxina 5, en donde se refire a que non presenta ningún incumprimento ou circunstancia que conlevara a informarse de xeito negativo por parte dos servizos xurídicos e de intervención. É probable que se poida interpretar como que apelo a moita reiteración na argumentación, non? Pero paréceme dunha gravidade tal que, tendo coñecemento deste informe, recoñezo que era extenso, pero presumo que se leu de xeito detenido, que se poida continuar insistindo en que esta reclamación non respecta á lei, cando o propio informe dos servizos xurídicos o di con esta claridade, pois paréceme, a parte de moi pouco fundamentado a defensa do Goberno, pois un insulto a moita xente que está escoitando isto, non? En todas as reclamacións, ademais, o dice dun xeito claro. Tamén é importante, porque os informes xurídicos sempre intentan clarificar situacións, recordar esa forma tan tímida que remata en todos os procedementos en donde se decanta pola admisión ou inadmisión, en donde utilizaba esa palabra que reflexa posibilidade e non obrigación. Insisto niso porque este grupo sería o primeiro que nunca apoiaría unha decisión na sesión plenaria que tivera un informe que aducira vicios de legalidade. É sabido tamén por parte desta institución, e así o vimos cando presentaban o Plan Estratégico de Subvencións, creo que o último foi no ano 13, que o procedemento ordinario para o outorgamento das mesmas era o digital, e non precisamente porque se empregaran as novas tecnologías, non? Era digital porque se daban a dedo, non? A fórmula excepcional de convenios negociados ou aprobados en Xunta de Goberno, que en 2 ou 3 xuntas de goberno podían ser capaces de repartir tanto diñeiro público como reparteu este partido no plan de reequilibrio en 5 meses, vostedes despachábano nunha mañá de venres, pois levou a que a provincia fose coñecedora
pois un pouco da discriminación e do sectarismo que se veu vivindo ao longo dos 8 anos. Onte mesmo, reunida con unha agrupación dun concello desta provincia, neste caso falaba unha persoa que representaba unha entidade deportiva, traía documentación das axudas económicas que veu recibindo desta institución dende un período de 15 ou 16 anos. Explicaba como, a partir de determinada data, cando ustedes asumen a responsabilidade de goberno, pois pasou de ver reducida a súa aportación, concretamente era de 4.000 euros a 900 euros. Pero, en cambio, vía como entidades que tiñan os mesmos fines, que prácticamente tiñan os mesmos gastos, que facían a mesma actividade, pois sen ningún tipo de xustificación e abusando dunha excepcionalidade de xeito alarmante, pois recibían cantidades que podían multiplicar o que el recibía por 5 ou 6. Iso foi unha forma habitual de reparto de diñeiro público desta institución. Si antes decía que a obriga de que as modificacións orzamentarias se decidan no pleno, o que non debemos de terlle medo, que é o órgano, ademais, máis transparente desta institución, en onde todo o mundo pode asistir libremente, escoitarnos aquí físicamente ou a través das novas tecnoloxías, menos medo se lle debe de ter a un plan estratégico de subvencións consensuado entre todas as forzas políticas. Un partido como o Partido Socialista, en donde demanda transparencia, en donde demanda participación, por non decir nada xa dos seus socios de goberno, pois non debería de ter ningún medo a aprobar un plan estratégico de subvencións en donde gozara o apoio unánime desta corporación. Mais que medo, diría eu, quen sexa capaz de facer iso debería sentirse profundamente orgulloso. E votar en contra diso pois ten difícil comprensión por xente que demanda iso, participación, ali onde non está no goberno, e que demandan poder aportar, que basicamente é o único que pedimos hoxe. Novamente, apelando á legalidade da reclamación, anunciamos o noso voto favorable. 3 minutos o diputado non escrito. Nada máis, señor presidente. 3 minutos o Consello do Goberno. Pouco máis que rachar esa coherencia da que presume a señora Candia neste pleno, cando se esquece rapidamente de cales foron as súas fórmulas para repartir cartos no escaso tempo que foi presidenta da institución, que, por certo, sabe vostede perfectamente que máis alá de compartilas ou non, e sabendo, ademais, que non as compartimos, fomos quen de incorporar aqueles famosos convenios que vostede asinou en exclusiva con alcaldes dos seus concellos, dos concellos gobernados polo Partido Popular, a estes orzamentos con absoluto respeto e lealdade ás inversións para todos os veciños e veciñas da provincia de Lugo. Para rematar o minuto. Sí, certamente o respeto é precisamente o que impera en todas as reclamacións que aquí presentamos, o respeto a todas as persoas que nos depositaron a confianza e que nos fixeron ser o grupo maioritario desta Cámara e que nos fixeron ser, ademais, claros defensores e representantes dos veciños e veciñas da nosa provincia, en algúns casos como alcalde, como é o meu caso, e noutros casos como forza máis votada, sempre pensando realmente nas necesidades desa provincia. Pero, sen dúbida, tivemos que recurrir a este procedimento para explicar con claridade cal era a nosa pretensión, que 25 deputados decidan sobre modificacións orzamentarias e que 25 deputados diseñen un plan estratégico de subvencións para a nosa provincia. Unha petición absolutamente lexítima, unha petición absolutamente respetuosa con todas as forzas políticas e respetuosa con todos os veciños e veciñas da nosa provincia. Evidentemente, non se pode interpretar ningún tipo de actitude negativa no equipo que eu lidero, porque o único que queremos é facer aportacións constructivas e traballar por esta provincia. Insistimos moitísimo en que se trouxera a debate os orzamentos nunha actitude moi pouco comprometida que a provincia veñen con moitísimo retraso. Insistimos moitísimo en chegar a acordos no beneficio da provincia e seguiremos insistindo porque xa dixemos antes de entrar hoxe aquí, e volvo a repetir agora, estes orzamentos con estas aportacións son infinitamente mellores ao proposta do presidente porque son moito máis garantistas de que se van a cumplir e
tamén é certo que de non ser capaces de sacalo adiante ou se vostedes intentan ampararse en algunha sorpresa, como xa fixeron nas enmendas, este grupo volverá a traelo vía pleno extraordinario, incorporando estas reclamacións e volverá a ser o pleno, o órgano máis transparente, máis representativo desta institución, o que se pronuncie. Non quedan moitas posibilidades de disculparse por parte deste presidente, que eu recoñezo que está asumindo un momento complicado, intentando levar adiante unha situación moi difícil, pero digo yo sempre, e hoxe creo que debo recordarlo tamén, querido presidente, non é o Partido Popular o que lle pon dificultades, é o Partido Popular o que lle fai aportacións para que teñan os presupostos para todos, é o Partido Popular o que acude sempre ás reunións cando usted o convoca para traballar polos veciños e veciñas da provincia, e é o Partido Popular o que vai a facer posible que esta provincia teña orzamentos e unhos orzamentos infinitamente mellores á proposta inicial que usted presentou. Ben, pasamos á votación da emenda. Votos a favor da estimación. Votos en contra. Queda estimado. Siguiente punto. Terceira reclamación do Partido Popular sobre o que se refiere a gastos de convenios, gastos preliminares de convenios do Partido Popular. Nesta, en principio, estaba recollida na proposta de orzamentos e entendemos que non precisamos debate para que se garantice que non quede en ningún punto ningunha dúbida, sometémola a debate para que quede clarificado o noso posicionamento. 6 minutos, Goberno, se quere. A mesma argumentación que nas anteriores, salvo puntualizar que o único que fai o Partido Popular aquí é recoller nunha base unha disposición singular para que se respeten única e exclusivamente os convenios do Partido Popular sin ter a máis mínima atención co demais. Se non hai demais debate, pasamos á votación entonces. Votos a favor da estimación da emenda. Votos en contra. Queda estimado. A seguinte reclamación ou emenda do Partido Popular, o que está claro é que non aparece no texto da reclamación, pero non aparece na petición. Por lo tanto, entendemos que non se somete nin a deliberación nin a debate. Podría repetir, que non lle escoitei, perdón. Digo que a cuarta emenda do Partido Popular digo que non se vota porque non aparece no texto da reclamación, pero non no da petición da alegación. Entón, por tanto, non se somete nin a deliberación nin a debate. Se non está na petición... A solicitude eu creo que está bastante clara, non? Que nos orzamentos da Deputación Provincial de Lugo para o ano 2016 se inclúa unha partida dirixida á construción e a posta en marcha. A petición non é clara? A cal se refire? Incorporación de subvencións nominativas. Non, pero esta non está incluída, non. Ah, vale. Está a 1, a 2 e a 3. Sí. Ah, vale, perfecto. Esa non está incluída entonces. Non, a 1, a 2 e a 3, sí. Pasamos á seguinte emenda do Partido Popular. Sí, aí está. A reclamación. Ben, esta foi unha alegación tamén sí. Presentada seguindo as instruccións da nosa agrupación municipal no concello que vostede preside. Non facemos a petición económica porque creo que neste exercicio
2016 podría incluso acometerse a redacción e a elaboración do proxecto e, a mellor, non levaría nin preciso a cantidade económica, non, cos servicios que dispón esta institución, pero sí me parece importante, ou polo menos os veciños do seu concello si lle parecen, o compromiso da institución provincial con ese concello. Hombre, eu agradezcolle a petición que fai. Agradezcolle a petición que fai, pero, bueno, tamén reiterolle que se preocupe polo meu concello, pero xa tiña pedido de antes. Recordarlle que a petición xa tiña feita de antes. De todos modos, pareceme que este é un brindis ao sol, nin leva partida económica, nin nada deso. É unha alegación que non ten moito sentido, obviamente. Creo que non ten nin debate nin votación, obviamente. Eu creo que facer unha alegación nese sentido, sin partida económica, pois, de verdade que lle agradezco. Agradezcolle que sea tan... que se preocupe tanto por mí como para facer o que fixo. De verdade que lle agradezco. máis que por vostede, preocúpame por os seus veciños, porque vostede xa se preocupa vostede mesmo que é o presidente desta institución. Creo que non necesita da miña preocupación. Se fose así e o necesitase, seguramente tamén me preocuparía, pero neste caso creo que non o necesita. Ben, pasamos a... Eu quería... Se o presidente me dice sobre non deixar votar esa emenda. Como? Que eu creo que debería de facer unhas apreciacións sobre por que non se deixa votar esa emenda. Eu entendo que está, unha vez máis, impedindo un debate e incurrindo nunha ilegalidade. Sencillamente polo seguinte. Estamos falando dunha cuestión técnica que se pode, se se aproba, que non sei se se aproba ou non, a cuestión técnica da cantidad a asignar a esa residencia resolvese sin problema ningún. Sin problema ningún, ao acabar este pleno despois. Isto ocurre e ocurriu despois de facer, despois da problemática que se deu nesta institución, obviamente fixo un rastreo, eu creo que por 40 diputacións, ou 38 que hai, 50 e pico capitales de provincia. E a situación que se deu aquí non se dá en ningún sitio. Eu vou nos remitir ao... Perdón. A ver... Estos son os horarios da clase que, como un vai maior, ten que avisarse ca alarma. Disculpen. Vou nos remitir ao sitio máis cerca, a Coruña. Na Coruña presentaronse alegacións, e eu pídolles que a revisen para ilustrarse e para conocer como funciona unha institución democrática, onde non coincidían as partidas, que era un dos problemas que había nunha das miñas emendas, que na Coruña, independentemente que non coincidían as partidas, que non sabían onde estaban, que non iban, que non se estaban, aprobáronse e despois os servicios técnicos, que acordo cos grupos, arreglaron eses problemas de tipo económico. Eu creo que aquí débese facer o mismo. Esa emenda débese deixar votar, que foi o que decidiu o Pleno, votar as emendas, e despois ustedes, se non están de acordo, pois utilicen a vía do contencioso administrativo que lles gusta e recurren a esa decisión se se aproba. Que eu non sei todavía o que vou votar, hasta que escuite as explicacións. Ora, eu creo e pido, e digo ao señor secretario, que diga que esa emenda se debe de votar porque o Pleno decidiu ao inicio desta que se votaran todas as emendas. Se é ilegal ou irregular, xa o decidirán os servicios xurídicos desta casa ou o xulgado ou quen corresponda. Pero eu pido que se vote esa emenda. Ben, pois unha vez admitida, se queren, pasamos á votación da emenda logo. Ben, invirteu o orden porque ese era o punto 1D na orden do día, pero, bueno, vostede ten competencia para facelo. Pois non me den conta, pero que orden invertín? Sí. Pero, bueno, non hai máis debate que o interés en que salga adiante. Vostede coincide comigo, ademais, co cual non hai nada que faiga sospechar que esa alegación non vai a ser estimada por unanimidade. Non creo que preceda ningún debate. Procedemos á votación cando usted nos diga. Pasamos á votación. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a emenda. Pasamos entonces ás alegacións, ás reclamacións do deputado non escrito. E procederemos primeiro á votación da
Da admisión ou da inadmisión de ditas reclamacións? Señor presidente, Dígame. isto está incluído no punto 1. Eu creo que se votou ao inicio deste punto se se votaban as emendas ou as alegacións ou non. Unha vez votado no punto 1 que se votaban, eu creo que non fai falta repetir as votacións. Non obstante, como usted interpreta e sigue facendo o que lle parece, non me importa, pero creo que unha vez máis está abusando do seu posto de traballo neste caso. Moitas gracias. Ben, vamos a votar o dictamen, que en principio era de inadmisión. Votos a favor da inadmisión. Votos en contra. Abstencións. Quedan admitidas as enmendas. A primeira reclamación de Manuel Martín refírese á previsión do gasto da primeira anualidade da residencia de Becerrea. E non sei se hai debate, queren debate, ou pasamos á votación. Por mí non ten por que haber debate. A posición deste grupo, deste diputado, é conocida e é clara e é transparente. Está aquí para defender os intereses generales, pero tamén para defender os intereses dos veciños de Becerrea. Como a legitimidade, eu creo que xa quedou clara no debate. Se non teñen as sentencias, eu podo llas pasar tamén. Non creo que haxa ningún problema para pasar directamente á votación pola miña parte. Nada máis e moitas gracias. Non sei se o voceiro do Partido Popular quer debate. Ben, pois pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non hai, non? Queda aprobada a emenda. Alegación. Neste punto, se queda aprobada a emenda, considero que quedan rechazados os presupostos, porque a petición que fai o voceiro do partido o deputado non escrito, que pide a retirada destes mismos, non? Dos presupostos. Non é así, señor secretario. Eu creo que, vamos, teño entendido. Eu, señor presidente, para máis garantía xurídica, dado os antecedentes que obran nesta institución, tanto a nivel de relación no grupo político con vostedes, como na propia os acordos desta institución, eu pediría que por garantía xurídica e co fin de que non haxa maiores problemas, nin maiores triquiñuelas, nin maiores argucias, se votaran cada unha delas. Eu entendo que unha vez que pida retirada, está aprobada a retirada, non teñen que votar máis emendas. Bueno, se usted entende, eu quero que coste en acta isto. Sí, sí. Eu creo que coste en acta e nada máis. Por min, se os servicios xurídicos fan a mesma interpretación, pois adiante. E non obstante, se é así, eu quero reiterarlle que, por a miña parte, non sei polos outros grupos, pode traer o presuposto dentro de 48 horas o que presentou. As emendas pola miña parte serían as mesmas, procederías a votación, estarían 15 días no Boletín Oficial da Provincia e a mediados de junio, todo máis tardar, esta institución tería uns presupostos representativos da maioría deste pleno e do que demandan os ciudadanos a través dos distintos grupos. Nada máis e moitas gracias. Bueno, o que ten na súa petición é a inmediata retirada do documento. A súa elaboración... Creo que debe seguir lendo a petición na reclamación. Como? A elaboración incorporando o sinalado nesta reclamación. O primeiro que pide é a inmediata retirada. Eu creo que parecelle a vostede que está buscando novamente un intento de transversar a realidade, que xa lle advertín no uso da palabra que non llevamos a consentir. O que se pide nesta reclamación é que se incorpore o que se aceptou na reclamación. Para incorporar, evidentemente, ten que retirar o documento anterior, porque ten que correxilo, porque non contempla o que estamos pedindo en todas estas emendas. Pero prégolle que non siga confundindo a cidadanía desta provincia. Acabamos de aprobar unhas reclamacións que vostede ten a obriga de incorporar no documento, ou se non o fai, que tamén pode facelo, que quede moi claro que é vontade súa. Non ten culpa
ningún dos grupos que temos representación nesta corporación que vostede decida retirar os orzamentos. Vostede ten a obriga de incorporar a ese documento inicial o que agora 13 de 25 deputados lle obrigamos a incluir. Se vostede quere facelo, ben. Se vostede quere retiralo, respetarémolo. Pero xa lle dixen no segundo turno que usei de palabra que, se é así, no prazo de 48 horas presentaremos o documento definitivo con estas incorporacións que a maioría desta corporación acaba de aprobar. E medias verdades as xustas. Victimismos os xustos. Vostede é o presidente porque entrou aquí por unha moción de censura. Se quere ter orzamentos, traballe e mellore o que lle mandaron 13 de 25. E se non quere, salga e diga á provincia que vai a traballar cunhos presupostos prorrogados porque non quere incorporar o que lle mandaron 13 de 25. Señora Candia, parece que me está amenazando. No. De verdad, dame a sensación de que me está amenazando. É que lle vou obligar. Oiga, perdone. Que non hai victimismo, señor presidente. Non ten turno de palabra. Non hai victimismo. Non ten turno de palabra. Vostede non é unha víctima. Non é victimismo. É o presidente desta institución. Se non leo ben a petición que fixo... Exerza como tal. Mire, por favor, eu respeten a usted que antes que falou, sí ou non? Sí ou non? Conteste. Non me está respetando se lle está dicindo que estou amenazando. Eso non é Está respeto. amenazando. Vou a obligala. Vou a facerlles. Oiga, por favor, un pouco de respeto, señora Candia, un pouco de respeto. Eu respetei o papel de víctima. Primeiro respetei cando falou, cousa que usted non fai. Ten que ir á escola e aprender, que aprendan a respetar os demais, os maiores. Neste caso, eu sou maior que a usted. Iso tamén é unha falta de respeto, eh? Sí, pois eu creo que ten que ir á escola, e moito ademais. E usted lea ben a petición. Eu creo que o que pide o señor diputado é inmediata retirada do documento e a súa elaboración incorporando o señalado. Pero pida inmediata retirada, eu que entendo, e non sei jurídicamente o que se entende desto. Ahora, eu entendo que piden a inmediata retirada. E se ustedes non leron a petición do que pediu o diputado non escrito, pois será culpa deles por apoialo. Si está claro que están aquí conchavados para o mismo, para impoñer. Polo ben da provincia? Non, iso está claro que non. Bueno, entendo que os presupostos están retirados. No, vamos a ver, señor presidente, como responsable das emendas que hai, se quere explayar algún diputado, delle 5 minutos de aplauso, tampouco pasa nada. Porque non vai a aplaudir se está contento. Señor presidente, volvemos ao mismo. Como documento, mire, as comas, xa expliquei varias veces que a semántica e a gramática son cruciales. E unha coma posta ou non posta cambia totalmente o sentido das cousas. Como aquí hai máis enmendas que piden tamén esa incorporación aos presupostos, eu non sei en que laguna xurídica queda isto. E claro, se aquí todos apelamos á legitimidade, ya que non vamos a votar nada cos informes xurídicos digan en contra, a mí non me queda máis remedio, visto esta polémica e polo camiño polo que vamos, que preguntarlle ao señor secretario 3 cousas e pedir que consten en acta, porque ahora síntome indefenso xurídicamente. Non sei se as outras enmendas se van a incorporar ou non se van a incorporar. Entón, ca súa venia, eu preguntarei ao secretario 3 cousas. Primeiro, dado que o secretario titular non pode por enfermedade ou por outra razón acudir ao pleno, se usted é o sustituto legal do secretario nas súas funcións. A resposta ten que ser clara, sí ou non. Segundo, que conste na acta que o secretario o que ten que resolver, ou mellor, informar, como dice o Grupo de Goberno, é resolver as discrepancias administrativas que poidan xurdir no Pleno. Que eu creo, como dixen antes ao principio, que hai certas extralimitacións nos informes da secretario e da interventora. Como había algunhas outras dudas que aquí non se tocaron, eu creo que de forma correcta e educada, pero a min agora quédame esa duda, eu quero saber se o secretario é o responsable e, por tanto, se existe, primeiro do rexistro, porque aquí dudábase da presentación das emendas. Eu teño aquí as emendas presentadas polo Grupo Socialista, que agora nas que as entreguei. Eso é verdade que hoxe non se utilizou.
Pero como no informe queda esa duda, eu quero saber se cando entreguei isto, a hora que entreguei, están presentadas en tempo e forma, porque isto, tal como se ven planteando, non sei onde acabará. E, ao ser responsable do rexistro, ten que dicir se estas alegacións que pon en duda nese informe están presentadas en tempo e forma. Pero, que o diga, obviamente, de forma taxativa, é que ese informe nos diga si ou non estaban fora de plazo. Eu lamento moito chegar a esta situación, porque respeto moito a secretaria, a interventora, na súa función política e personal moito máis. Pero eu creo que cando hai dudas, cando toda a argumentación do grupo de goberno se revolveu en esconderse detrás dos informes técnicos que eu sigo dicindo que non son vinculantes, que as vinculantes son as decisións do Pleno, porque incluso agora usted debía de someter a votación se se siguen debatendo as enmendas ou non, con aplausos ou sin eles. Pero esa era a súa función. Ahora, como usted sigue pensando que ten a maioría, decido, eu pido que estas cousas que solicitei, que sempre costaron, non dudo de que van a costar, faga e que se me conteste por posibles consecuencias do que vai a ocurrir, porque eu vexo por onde vai esta deriva. E mire, xa eu dixen ao principio, responsabilidade, polo menos deste diputado adscrito, de boicot, de arreglo non, este diputado utilizou a legislación vixente escrupulosamente. Os informes do secretario da interventora dicen que se poden presentar emendas e hai que votalas e debatilas como se debaten en todas as institucións deste país. Aquí impediu usted. Igual que trataba de impedir as alegacións, que está no seu dereito, como dixo o portavoz do Partido Popular, de cambiar a orden do día. Pero é a primeira vez tamén, desde que estou aquí, que o orden do día que iba nas comisións informativas se cambia no orden do día do Pleno. Triquiñuelas sí, argucias legales sí, pero as axustas, señor presidente. Nada máis e moitas gracias. Ben, eu considero que o presuposto está rechazado, obviamente, é dicir que... Por que non nos somete a votación? Señor presidente, quería pedir unha cuestión de orde, porque xa que todos os representantes de si mesmos ou de algún grupo político fan manifestacións, pois quería tamén que quedara clara a visión deste asunto do Grupo Provincial Socialista. A reclamación presentada polo deputado non adscrito, sen entrar no tempo, nin na forma, nin nos informes os que non tuveron en conta na súa... Señor presidente, que hai un cambio de portavoz. Por favor, pode... No, pregunto porque... Señor Martínez, a cuestión de orde pedina eu e foi me concedida a mí mismo. A saber se reparten os tempos... Aviso a primeira vez. Molestou no que cando falaba, señor Martínez? Recórdolle que non estamos nun punto concreto do debate. Estamos nun impás do Pleno no que non estaban regulados os turnos. Este deputado, na mesma condición de deputado provincial que vostede ten, solicitou unha cuestión de orde e permiso ao presidente para poder manifestarse nese Pleno. Cuestión que lle foi concedida e non foi respetada por vostede como foi respetada por min cando vostede interrumpe insistentemente todos os plenos. Dito isto, continúo co que quería manifestar. Vostedes, que son 13, aprobaron a admisión das alegacións presentadas polo Partido Popular e polo deputado non adscrito. Máis alá do que digan ou non digan os informes, pero a súa reclamación primeira, que foi a que se someteu a votación por última, di con claridade. En consecuencia co anterior, se reclama por incumplimento da legalidade vixente nos trámites requeridos para a elaboración do orzamento a inmediata retirada do documento e a súa elaboración incorporando o sinalado nesta reclamación. Eso é o que se votou. A inmediata retirada do documento e agora mesmo o documento está retirado. E a súa elaboración procederase cando corresponda elaboralo. Cando corresponda. Pero o efecto inmediato e taxativo e claro da súa reclamación é a inmediata retirada do documento. Se nos seus acordos e nas súas alianzas o que pretenden é simplemente acordar vir aquí e levantar a mau 13 xuntos sin ler o que poñen nos seus propios escritos, atéñanse ahora ás consecuencias, porque iso é o que lle pasou. Iso é o que lle pasou. Chegaron ao acordo de facer 13 para ser máis que 12 e 13 son máis que 12. Pero convén ás veces ler a letra pequena
pequena. Hai que ter cuidado cos abrazos, que cando os brazos son moi longos, dan a volta por diante e igual apretan onde non deben. Eso é o que pasou, por eso o Grupo Provincial Socialista entende que non corresponde seguir debatindo sobre o orzamento porque se acaba de aprobar unha reclamación que o retira do debate, que o rechaza, que o volve atrás e, pois, cando saiamos deste pleno, falarase e farase o que se teña que facer co orzamento. Pero agora mesmo, con 13 votos a favor desta reclamación do deputado non adscrito, foi rechazado o orzamento da Deputación. O que propuxo o presidente e tamén as alegacións e as enmendas que vostede, pese a ser das enmendas, un suposto que non se pode incorporar no orzamento pola vía da alegación, pero que tamén aprobaron vostedes, tamén as rechazaron. E iso é consecuencia única e exclusivamente das súas decisións. Non acusen ao presidente precisamente de respetar a votación que vostedes acaban de facer, que é o que está facendo, respetar 13 votos que din a inmediata retirada do documento. Señor presidente, vamos a ver, por alusións. Eu pediría ao señor presidente que me permita contestar a algunha das preguntas que se me fixo por parte do deputado. Vale, pois conteste, señor secretario. Exerzo coyunturalmente ou transitoriamente o posto de secretario xeral da Deputación por nombramiento da Comunidade Autónoma de Galicia ata a sanidade do titular e como máximo 6 meses din a Comisión de Servicios que me concederon. En relación con si presentou ou non sei a que se está referindo, se as enmendas e as reclamacións en plazo, eu remítome ao informado no expediente porque en este momento non poido facer outra cousa, nin debo facer outra cousa. E en relación coa admisión ou non das enmendas en fase de aprobación inicial, remítome tamén ao que deixei informado no expediente. E non teño máis que decir. Agradecerlle ao secretario a interpretación. Se é así, obviamente, non dicen esos informes o que interpreta o presidente tanto no pleno de marzo como agora. Ao final son interpretacións. Como interpretacións son o acordo ou non, están obsesionados cos acordos ou non deste diputado co Grupo Popular. Cada un de momento vai votando o que lle parece. Pero está claro que cando o interés general e cando hai que combatir argucias, artimañas, que o único que buscan é manexar ustedes unhos presupostos pos que non teñen maioría, non sei se como os manejaron antes ou manejamos despois, non o sei, iso xa o sabrán ustedes. Usted tense que adaptar ao que decida a maioría deste pleno. Según eles chegan supuestamente a acordos, como ustedes insinúan, tamén poden chegar. Está indo fora do punto de orden do día, así que, bueno, de momento vou cortar pasamos ao seguinte punto. Pasamos ao seguinte punto. Está fora do seu turno de intervención, xa lle dixen. Solicito uso da palabra por alusións do segundo voceiro do Partido Socialista, señor presidente. Co debido respeto. Ben, déllelo. Concédema. Non é o segundo voceiro, que é o primeiro, e eu penso que ustedes falan tamén moitas veces uns e outros e non hai de dixo nada, que eu considero. Non digo segundo en orden cronolóxico, digo na orden de intervención. Vale. Concédeme o uso da palabra. Como lle informei durante a debate deste pleno novamente chamativo, este grupo político rexistrará no prazo de 48 horas o documento dos orzamentos cas reclamacións que se aprobaron por os 13 deputados. A marxe de entrar a facer valoracións sobre quen se abrazan ou non se abrazan, supoño que se refería aos abrazos que se deron co deputado non adscrito entre xullo e outubro, que probablemente acabaron dándolle o brazo ao rededor e algún quedou asfixiado. Como nós non nos abrazamos con ninguén, nada máis que cos veciños e veciñas desta provincia, xa lle dixen que na tramitación dos orzamentos, con total claridade,
non vamos a aceptar ningún tipo de victimismo. Hoxe aprobáronse varias reclamacións que establecen mecanismos para garantizar que os orzamentos se cumplan e que respetan acordos plenarios acordados aquí nesta institución, e tamén lle digo que renunciando ás correspondentes dietas, no prazo de 48 horas presentaremos o documento incorporando esas reclamacións dunha redacción moi sencilla, pero absolutamente necesaria para garantir que se cumplan. Despois teremos tempo suficiente para que, dado que o voceiro do Goberno dixo que o traerían cando considerasen, xa lle anuncio que en 48 horas terán a documentación e volverá, porque sabe que temos o número suficiente de deputados para non obrigar, pero sí para pedir que se celebre ese pleno extraordinario. Transmitimos esa mensaxe a todos os veciños e veciñas da provincia que tan pronto vostede convoque ese pleno extraordinario, o documento definitivo estará aprobado. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que sería o do recurso, que tampouco teria sentido, nin o terceiro punto pos, que tampouco teria sentido, a quedar os presupostos sin aprobar. Non lle vexo moito sentido metelo agora. Eu creo, señor presidente, non o Pleno debe decidir o que fai. O Pleno é soberano. Perdone, o Pleno é soberano. É o que dice a legislación vixente. Oiga, mire, quen regula o Pleno, afortunadamente ou desgraciadamente, son eu. Logo retira usted. Usted non meterá que... Usted podrá... Non é o mismo que non teña sentido que usted retire os puntos de orden do día. É que son todos referidos ao presuposto, e se o presuposto está rechazado, entonces usted retira... Obviamente, eu considero que eso non ten... Bueno, as consideracións súas son igual que as miñas. Cada un ten as súas. Por non dicirlle unha falta de respeto que non yo quero faltar ao respeto. Entonces usted enténdese que usted retira os... Pero usted podrá reclamar ou levarme ao tribunal se quere, pero eu estou dicindo que se suprimen eses puntos porque non ten sentido ningún. E é a segunda vez que o viso, a terceira vou votalo. Eu non quixera volver a pedir ao secretario. Usted retira, na súa decisión de... Non a retira, que non teñe sentido. Vamos a ver, se non estamos falando dun tema de presupuesto, se o presupuesto non están aprobados... Ben, mire, vamos a ver, eu creo que... Pero por que vou retirar? É que están fora de lugar. Ou non? Non o levaba ao pleno pasado. O que? Non o levaba ao pleno pasado a aprobación do POS. E votaron en contra ustedes. Ahora temos un documento por favor, decidido. Antes nin eso. Señor presidente, un receso nesta sesión plenaria para analizar a continuidade probable ou posible debate ou non dos seguintes puntos da orde do día, na que cada grupo faga o que considera. Durante toda esta sesión. Pareceme moi acertado. Vale, está ben. Consensúen 10 minutos. De acordo.
Ben, disculpas por o receso máis largo do debido, pero, bueno, había xentes da Policía Xudicial buscando documentación aquí e requeriron a miña presencia. Mala casualidade ou o que fora, pero, bueno, sinto o retraso nese aspecto. Seguimos co pleno. Unha vez aprobada cos votos a retirada do orzamento, eu considero que o segundo punto do recurso e máis o terceiro do POS, no que habría que facer un novo cuadro de reparto, pois non teñen sentido. Entón, retiramos dos mesmos do punto do orden do día. E pasamos ao cuarto punto do orden do día, que era o consorcio dos Peares, e no que abrimos unha línea de debate, se procede, ou votamos directamente, como queres. Ten a palabra o Partido Popular. Nada, simplemente dicir que estamos totalmente de acordo. É unha petición que ven do presidente do Consorcio de Peares, que é o alcalde de Pantón, porque é rotativo, onde están as dúas diputacións, a Xunta de Galicia e os 4 concellos do Ourense e de Lugo. Por lo tanto, é un formalismo legal para adaptarse á nova lei e, por lo tanto, o noso voto favorable. Gracias. Deputado non escrito. No mesmo sentido, vou anunciar o voto favorable, nada máis. Gracias. Portavoz do Goberno. Pois é no mesmo sentido, é un mero trámite para adaptar os estatutos á legislación que impera e que agora obriga pois a facer esas modificacións, co cal, evidentemente, o voto será favorable tamén. Entendo que hai unanimidade, non? Queda aprobado por unanimidade. Ben, pois se non hai máis temas, levantamos a sesión.